Benvidas e benvidos á vosa historia. Agarradevos forte porque imos facer unha trepidante viaxe polo espazo-tempo. Imos afondar nunha aventura de 100 anos. Paso, isto vai durar moitísimo. Non tanto, esta é unha travesía a toda velocidade. 100 anos de nacionalismo comprimido. Nacionalismo? Nisto non caben discusións. Galiza ten dereito, un dereito fundamental, a ser dona absoluta de si mesmo. Así o afirman as Irmandades da Fala no manifesto da Asamblea Nacionalista de Lugo. A partir deste momento, o galeguismo político deixa atrás a etapa regionalista para consolidar o nacionalismo, cuns principios que aínda seguen vixentes na actualidade: soberanía política para Galiza, igualdade de xénero, desenvolvemento económico e social, defensa da lingua. Naquel intre, cando tan poucas cousas tiñamos, había que facelo todo. O tempo xa daquela loitaba contra de nós. E como se puxeron as pilas? Nos anos 20 e 30 houbo tanta produción artística e intelectual coa xeración nós que ben poderíamos falar dun segundo rexurdimento. Non lle abonda a Galiza que os seus fillos e as súas fillas saiban ler e escribir. Tampouco. Oi, como vos estades a poñer. Xa vedes? Foron a por todas e crearon e impulsaron moitas iniciativas, como o Seminario de Estudos Galegos ou as escolas do ensino galego. Opai! A humanidade non retrocede, senón que o seu devir é sempre progresivo, aínda que non necesariamente lineal. Nin que o digas. Pensei que se estragara esta historia. Un pouco, pero conseguimos retomala. Nace o Partido Galeguista, a primeira organización moderna do nacionalismo. É que sacaron algo na selección? Pois sí, 4 deputados en Madrid. E o mellor aínda está por chegar. Agárrate. En só 4 anos e medio lograron ter máis de 5.000 afiliados e afiliadas. Presenza en 140 concellos e gañar unha ampla base social, con intelectuais, comerciantes, labregos e labregas, traballadoras e traballadores. O nacionalismo tivo alcaldías importantes, gañaba presenza en todo o país e marcaba o debate público ao redor da modernización e o progreso da Galiza. ¡Uá, que éxito! Sí, tanto dentro como fora. Grazas ao Partido Galeguista recoñécese a Galiza como nación no 9º Congreso de Nacionalidades Europeas. Flipa! Este congreso estaba adscrito á Sociedade das Nacións, que é a antecesora da actual ONU. Galiza, sendo galega, é máis universal e ten máis personalidade que se perde a súa identidade nun Estado español uniforme. Xa vedes, este debate sobre o concepto de nación non é nada novo. É un dos trending topics máis veteranos. Tampouco é nova a alianza entre nacións. Nos anos 20 xa se creara a tripla alianza galeuzca para unir forzas con Euskadi e Cataluña. E que vos parece se vos digo a palabra referendo? Sí, referendo galego. A Constitución da Segunda República Española asumía unha forma de Estado integral, co recoñecemento específico de algúns territorios. Isto non cumpría coas aspiracións do nacionalismo galego daquel entón, mais o Partido Galeguista aceptouno tácticamente, como primeiro paso para avanzar, e comezou a facer unha gran campaña en favor do Estatuto. Sí, gañou o sí! E co Estatuto da Galiza xa nas Cortes para o seu visto e prace... Estragouse. Sí, desta vez sí que se truncou todo. O golpe militar franquista reprimiu fortemente o nacionalismo, como o resto de forzas demócratas e republicanas. Poucas persoas puideron fuxir. As máis sufriron represión e castigo, e centos delas foron asasinadas. Con represión e morte, o franquismo tentou soterrar as ideas, a defensa do país, a lingua galega, os dereitos das mulleres, o agrarismo, a cultura. Só quedou o medo. O nacionalismo galego sobreviviu á barbarie franquista fundamentalmente desde o exilio. Alí mantívose o activismo na defensa da democracia e dos dereitos do noso país e impulsouse a creación do Consello da Galiza, que pretendía actuar na práctica como un goberno galego no exilio, con Castelao á fronte. Galiza deixará de loitar pola liberdade cando a obteña. A represión era moi dura e na Galiza as poucas persoas nacionalistas que se organizaban na clandestinidade, a pesar da oposición dos que estaban no exilio, cambiaron de estrategia. Abandonaron a actividade política, deixaron esmorecer o Partido Galeguista e centráronse na actividade cultural. Cambio de rumbo! Mais un novo nacionalismo estaba a piques de chegar, unindo nacionalismo, esquerda e antiimperialismo. Nos anos 60 dá comezo o activismo de novas xeracións que poñen en marcha dúcias de asociacións culturais por toda Galiza. ¡Que maravilla! Ánodo, corrente eléctrica positiva de contrainformación. Na clandestinidade nace o Consello da Mocidade. Volve a corrente máis política do nacionalismo, cun grande compromiso persoal e social. Canta bravura! É tanta! E nese contexto nacen forzas como o Partido Socialista Galego, PSG, ou a Unión do Pobo Galego, UPG, que estará presente en todas as loitas sociais e políticas da Galiza no tardo franquismo. Vivan as loitas labregas contra o encoro de Castrelo de Miño. Vivan as loitas estudantís.
Vivan as folgas obreiras de Ferrol e máis de Vigo. Vivan as movilizacións contra a central nuclear de Xove. Vivan as loitas das encrobas e de Baldaio. Para que despois digan que somos apoucadas. Tamén no propio nacionalismo hai debates e avances. As mulleres reivindican o dereito ao divorcio, ao aborto, á economía propia e á participación plena na política. O nacionalismo galego, desde a época inicial das Irmandades, sempre tivo na igualdade de xénero unha das súas marcas de identidade con militantes como Elvira Bao, Amparo López Xeán, María Miramontes ou Micaela Chao. Son anos moi intensos. Nace o sindicalismo nacionalista galego. Comisións Labregas, Sindicato Obreiro Galego, Unión de Traballadores do Ensino da Galiza, Sindicato de Traballadores Galegos do Mar, Sindicato dos Traballadores Galegos da Administración Pública. E espazos de suma e coordinación política e social como a Asamblea Nacional Popular Galega, a ANPG. Boa falta facía. Malia estar rematando a ditadura e xa non ter moito músculo, o franquismo seguía a reprimir brutalmente a poboación e, sobre todo, a organizada. A Policía Armada asasina en Ferrol a Moncho Reboiras, dirixente político da UPG. Españoles, Franco ha muerto. E ábrese unha nova etapa. Comeza a chamada transición e o nacionalismo galego teno claro. Exixe democracia, dereitos sociais e o recoñecemento do dereito da autodeterminación para Galiza e o resto dos povos do Estado. E para facelo posível, articula unha alternativa de goberno galego soberano, as bases constitucionais. Mais os influencers que gobernan o cambio de réxime teñen outros plans, e a transición española, nada rupturista e chea de sombras, rematará nun café para todos que nos nega o noso dereito a decidir. Grandismo que les va a dar algo de democracia. Cuando no va a haber un mundo donde diga de nadie. Arredemo, que teima con meter medo. Son anos complicados. Hai frustración polas grandes esperanzas que non se cumpren e a represión contra o nacionalismo continúa presente. O Bloque Nacional Popular Galego, BNPG, oponse á Constitución Española sobre a que se asenta o réxime do 78 e ao Estatuto de Autonomía, levantando a alternativa soberanista das bases. Nas primeiras eleccións galegas, a coalición de BNPG e PSG obtén 3 escanos, mais en novembro de 1982, os 3 deputados do bloque PSG son expulsados do Parlamento galego por se negaren a xurar a Constitución Española. Nunca tal se vira. Os dereitos como representantes públicos sonlles arrebatados. Incrível. O nacionalismo galego analiza o momento e sabe estar á altura, por suposto. En 1982 fúndase o Bloque Nacionalista Galego, BNG, como suma plural de diferentes organizacións e colectivos. O mesmo que fixera no seu día o Partido Galeguista. Xa se sabe que cando alguén se move pode bater cos demais. Entendíanse ben? O camiño da unidade foi longo, mas ao final conseguiuse, sí. O BNG acabou por ser, a comezos dos anos 90, o grande proxecto común das persoas nacionalistas. O movemento político e social máis importante, transformador e activo do país. Que ben que había movimento. Move it. I like to move it. You like to move it. I like to move it. O nacionalismo galego nesa década convértese nunha forza determinante no país e con presenza en todos os foros, do Congreso dos Deputados ao Parlamento Europeo. E xa se sabe, se está o nacionalismo, está Galiza. E nas eleccións galegas de 2005, o BNG participa do goberno da Xunta. Ui, que responsabilidade! Certo. O BNG xa tiña experiencia en gobernos municipais e nas alcaldías de cidades como Pontevedra, Ferrol ou Vigo. Aínda así foi todo un reto. O BNG asumiu consellarías e áreas moi importantes e desde elas impulsou as políticas máis transformadoras que se fixeran nunca na Galiza. Políticas pensadas desde nós, que poñían as bases dun novo país e que hoxe son recoñecidas e botadas de menos por amplos sectores da nosa sociedade. Foi unha etapa moi intensa, que só durou 4 anos e da que podemos aprender moitas leccións. Miña nai, e pouco queda. O goberno de Feijóo arrasou con todo. Pois sí, e aí deu comezo unha etapa ben complicada. Menos mal que somos persoas optimistas e traballadoras, que senón... Ademais, non íamos tirar a toalla a estas alturas. Diso nin falar. No BNG volvimos a facer cambios importantes e abrimos un tempo novo. Ata temos nova imaxe corporativa. Fixácheste? Elemental, querido Watson. Nos parlamentos, nos concellos, no tecido asociativo, no sindicalismo, no movemento veciñal, na rúa... O nacionalismo é motor de cambio, de mellora, de transformación do noso país e de defensa da nosa sociedade. Somos nacionalistas porque Galiza é unha nación. Claro! E temos que poder decidir nós no noso,
para así construir un país xusto, próspero e con futuro. Aló, imos! E chegados a este punto, ímonos poñer románticos. Desde nós, sentímonos irmáns e irmás de todas as loitas xustas dos demais povos. Temos 100 anos de historia e estamos que dá gusto vernos, en forma. Queremos emprego, queremos galego, queremos xestionar os nosos recursos, queremos unha sanidade e unha educación pública e de calidade. Queremos un rural vivo, queremos igualdade, queremos políticas sociais, queremos soberanía, queremos cultura, queremos xustiza. Queremos construir país, un país mellor. Contigo, queremoste. Por quen sementou, por nós e polo futuro.